Esta publicación recolle unha boa parte da historia e do catálogo de esgrafiados que se espallan pola Ribeira Sacra, constituindo un singular patrimonio que compre protexer e valorar. Os revestimentos en cal e as figuras únicas creadas na arquitectura galega popular foron obxecto de estudo entre os expertos e son agora un recurso no que traballa o Consorcio de Turismo da Ribeira Sacra. Esta tarde presentábase en Taboada a publicación que ven de lanzar esta entidade e para iso tamén se achegou o autor de boa parte do estudo destas formas entre a cal e a pedra, Xosé Manuel Vázquez. Nos 80 xa estudando, como teño familia por Chantada, por Taboada, de cara a Lalín, pois cada vez que aparecía unha casa con algo de decoración, pois se separaba un nela. E curiosamente había un arquitecto que era Plácido Lizancos, que tamén estudando xa andaba na mesma curiosidade. No 92, facendo inventarios para a Dirección Xeral de Patrimonio, pois coincidimos e comezamos a traballar ese tema, concretamente na área do Camiño de Santiago e Ribeira Sacra no 92-93. Ese traballo fixose en 6-7 concellos da Ribeira Sacra, dos 21 que son o que agrupa agora o Consorcio de Turismo da Ribeira Sacra, pero foi unha base fundamental porque era un inventario, era unha recollida exhaustiva, lugar por lugar, casa por casa. Desde neses 25 últimos anos perderonse moitas destas decoracións, están moitas veces en edificacións deshabitadas, e temos unha base documental importante, e agora o que si fixemos foi complementala, sin ser un inventario, pero si recollendo puntos significativos deses outros para chegar aos 21 concellos que agrupa de Lugo e Ourense o que é a Ribeira Sacra, e intentaronse ver ese conxunto de concellos. No ano 2017 levouse a cabo un esforzo para promocionar a recuperación de algunhas edificacións e tamén dar a coñecer a importancia deste patrimonio. As decoracións con cal, os revestimentos que antes chamaban encintados tamén dentro do que é a área da Ribeira Sacra. Foi fundamental porque se recuperaron dúas edificacións, unha en Castro Caldelas, nese caso combinada con muralismo contemporáneo, e outra en San Lourenzo da Barxacova, en Parada de Sil, que son edificacións novas, e despois restauráronse dúas existentes, unha en Montefurado en Quiroga e outra en San Xulián do Campo en Taboada. Foi fundamental combinar esas dúas opcións e foi fundamental, sobre todo, tamén apostar non só pola restauración, sino tamén por la innovación, por recoller unha tradición e combinala con muralismo contemporáneo utilizando a técnica do esgrafiado. Iso é, creo que, a opción de futuro. Non só é restaurar o que había, que evidentemente non se dá nin chegado a todo, nin moitísimo menos, senón algúns elementos significativos en puntos visitables e ben situados, como foron eses dous casos de Montefurado e San Xulián do Campo, e combinalo co que é novas experimentacións. Isto vai servir para que miremos para eles, porque o mellor tiñamos aí e ni nos mirábamos. Deso se trata, tamén o que queira ler e profundizar un pouco, verá que unhas formas que se dan por toda a Península Ibérica, que tamén por Europa, partindo de Italia, si hai outra corrente, esas da Península Ibérica, as nosas están moi emparentadas con Segovia, Salamanca, Extremadura e Portugal, como chegaron hasta aquí, como son contemporáneas aquelas, como algunhas desas figuras que aquí se teñen unha gran presencia, que é a vírgula, unha forma de folla, de gota, patrón cachemira, ten diferentes nomes, como aquí tuvo unha evolución moi significativa, e a especificidade daqui da Ribeira Sacra, e o importante é ver como esa opción xa no gótico tardío xa existía, como é unha forma histórica, o que é un diseño que xa existía desde moito tempo antes. E a outra opción é ver como en lugares hoxe que están enlistados de Patrimonio da Humanidade, falamos de Segovia, de Évora, de Salamanca, de Barcelona, os esgrafiados si están contemplados e considerados, é un elemento máis a ter en conta, a sumar ao tema da cultura do viño, a cultura fluvial, que está un pouco esquecida na zona, pero que existía, o tema do románico, evidentemente, que é moi importante, os camiños de Santiago, é un elemento máis a sumar dentro do que é a Ribeira Sacra. Un mundo para descubrir ante os ollos que integra unha paisaxe que dista un pouco do que ás veces nos empeñamos en deixar á luz. Acostumbrarse a ver, a ter outra mirada e acostumbrarse a ter, antes de intervir nunha edificación, pensar si se debe deixar ou non o revestimento antigo. Isto, por exemplo, podemos verlo en outros casos. O Pórtico da Gloria en Santiago de Compostela dedicouselle, agora están dedicando grandes esforzos a recuperar unhas pinturas que antes se foron picando, en moitos casos, en outros lugares, en igrexas, en cruceiros. A ornamentación, o revestimento existía, e é parte da edificación. E aquí o tradicional non é a pedra á vista, en contra do que moita xente pensa e se difunde. O original son os revestimentos decorados con cal. Un traballo integrado tamén polo doutros expertos como a restauradora Carola Sánchez e outros estudosos e técnicos que contribuíron a visibilizar estas fermosas formas sobre as nosas fachadas nun proxecto que quere ter continuidade dende o Consorcio de Turismo. Isto é a culminar
unha primeira fase, porque queremos que isto teña continuidade. O Consorcio, vendo a cantidad de desgraciados cos que contaban nos concellos da Ribeira Sacra e conocendo a investigadores como Xosé Manuel, fixo un grupo de persoas que estuveron traballando no tema con intención de presentar unha candidatura aos Premios Galicia Parabéns. Eses Premios Galicia Parabéns non nos concederon, pero pareceulle a Axencia de Turismo de Galicia que a proposta que presentaba o Consorcio era moi interesante. Fixemos un convenio extraordinario, que foi esta primeira fase, recuperamos 2 esgrafiados en Quiroga e en Taboada, fixemos 2 esgrafiados novos, neste caso na provincia de Ourense, en Castro Caldelas e en Parada do Sil, e a intención é de continuar. Fixemos talleres en diversos colexios da zona e hoxe presentamos este libro que é feito na súa maior parte por Xosé Manuel, que é unha recopilación de moitos dos esgrafiados cos que contamos hoxe nos concellos da Ribeira Sacra, explicando o que significa e a importancia que teñen os esgrafiados para concienciar un pouco os nosos conveciños de que se den conta do que teñen tan pertiño das súas casas e recuperalos, non perdelos. Esta publicación ten unha tirada moi curta que se repartirá nalgúns centros e, sobre todo, bibliotecas municipais dos concellos da Ribeira Sacra. Pero calquera persoa ten acceso ao libro en formato PDF a través da web do Consorcio de Turismo da Ribeira Sacra dende o día de hoxe. É gratuíto e pódese descargar en galego e castelán. 4 traballos, 2 de recuperación